O alcalde Xosé Ramón Romero mostraba a súa satisfacción por este acordo entre as dúas administracións que permitirá poder levar a cabo a tan ansiada mellora da coberta da piscina. O organismo provincial investirá na actuación preto dos 68.000 euros, o 80% do valor da actuación, mentres que a cantidade restante deberá ser aportada polo Concello. No cal a institución provincial invertirá 67.768 euros un total do 80% do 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 orzamento total destas destas obras que vamos a a a cometer, mentras que o Concello de Boiro eh achegará un 20% do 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 restante con fondos con fondos propios según consta no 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 texto do do convenio. As actuacións previstas teñen como principal finalidade eliminar as filtracións de augo edificio un problema de anos que provocou o deterioro paulatino das instalacións. As obras que, que estamos a presentar aquí teñen dous objetos eh, fundamentais, como é eliminar a totalidade das filtracións de, de agua que existen na zona da, da, da piscina para garantir a seguridade dos usuarios da, da instalación e tamén renovar os falsos teitos tanto de acceso ás instalacións da piscina como do vaso da da piscina que nestos momentos eh, teñen un importante deterioro eh, con risco de, de desprendemento. Aproveitarase tamén a actuación para proceder á instalación dun novo sistema de alumeado con luminarias tipo LED, o que axudará tamén a mellorar a eficiencia enerxética desta instalación deportiva.